A deputada do BNG no Parlamento de Galicia, Noa Presas, e a concelleira do BNG no Carballiño, Sofía García, presentaron en rolda de prensa a campaña da formación nacionalista a prol dun tren digno para o interior. O BNG aposta por un tren de cercanías que una tanto as cidades como as pequenas vilas, que ademais trátase dun medio ecolóxico e non contaminante. O deseño estatal de alta velocidade deixa en olvido as pequenas vilas e os trens de cercanías, así o afirma o BNG galego. O grupo expuxo varias iniciativas para este transporte, como reunións coa Adif que non tiveron lugar, despois de ser aprobadas no Pleno. O BNG pide a renovación da rede ferroviaria no interior de Galicia, demandar un plan de renovación dos trens, parar o desmantelamento dos servicios como a privatización da venda de billetes e a transferencia de competencias do ferrocarril do interior xunto ao financiamento adecuado. Presentamos varias iniciativas, xa tanto no mandato anterior como no mandato actual, para manter unha reunión con Adif, expoñerlle as necesidades existentes e as melloras necesarias para no transporte ferroviario entre o Carballiño con Ourense, o Carballiño con Santiago, con Coruña e demais. Estas reunións seguesen convocar por parte do noso alcalde, seguimos agardando, e a día de hoxe as actuacións impulsadas polo PSOE para facer valer as nosas necesidades ferroviarias existentes máis alá do debate no Pleno foron nulas, non? Entón, o que vamos a volver a facer é a demandar dende o Goberno Municipal que inste directamente o Estado para demandar a modernización de toda a rede ferroviaria interior galega, demandar un plan de renovación dos trens, acabar con ese proceso de desmantelamento e privatización dos servicios ferroviarios, comenzando polo mantemento dos servicios presenciais da venta de billetes e demandar as transferencias en materia do ferrocarril interior xunto co financiamento axeitado. Todo isto e todas estas demandas presentámolas nos concellos e tamén no Parlamento galego. Porque entendemos que estamos nun momento clave no que xa a situación do tren ten chegado a un punto que ou se corrixe de forma inmediata ou non terá retorno e desde logo nos queremos lanzar este debate á sociedade. Insistiremos novamente, como adiantaba a Sofía, con mocións nos concellos, levarémolo de novo ao Parlamento galego e tamén será protagonista dos debates no Congreso e continuaremos insistindo porque é hora de que Ourense e todo Galiza teña un tren digno que a día de hoxe non é unha realidade grazas ás políticas lesivas que aplicaron tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, e un tren digno que ademais se temos un lugar onde evidencia realmente os pasos atrás que temos dado, pois ese é o Carballiño e ese é Ourense, non?